Os traballadores de Ence non perden a esperanza. Mañá está previsto que o Tribunal Supremo se reúna para deliberar sobre a prórroga que concedeu o goberno en funcións de Mariano Rajoy á factoría, autorizando a permanecer en terreo de dominio público marítimo terrestre ata 2073. Es un día muy especial para nosotros. Estamos a 24 horas de saber la sentencia. Estamos convencidos de que los jueces nos van a dar la razón, que los jueces son personas y que van a ver la balanza y van a decir el futuro de 5.000 familias, que sigan trabajando o no. Hoxe concentráronse ante a fábrica de Lourizán. Participaron traballadores da pasteira, pero tamén das empresas auxiliares e do sector forestal. Volveron reclamar a permanencia na ría de Pontevedra. Y la realidad es que a nivel industrial, hoy en día, quien sí existe es Ence en Lourizán y es una potencia a nivel europeo, es una referencia y no podemos prescindir de Ence en Galicia como motor de la economía circular, como motor del rural, como motor de la tecnología vanguardista, como motor de toda la economía de Galicia. Confían en que os xuíces opten por manter os postos de traballo, porque insisten en que a posición da empresa sempre foi a mesma. Non hai alternativa a Lourizán en Galicia. Aquí cabe la posibilidad de que Ence se queda o Ence se va. No hay blancos ni negros, no hay grises. Es Ence sigue, Ence no sigue. No hay otra opción. Tampouco dubidan á hora de sinalar culpables. Responsabilizan tanto o Concello de Pontevedra como o Goberno central actual da situación da factoría. Ha sido un concello que, en vez de velar por los derechos y por los ciudadanos de Pontevedra, ha sido el que nos ha metido en esta situación. Ha sido un gobierno central que nos prometió que iban a mirar soluciones, que se iban a buscar soluciones, que se han reunido con nosotros y lo único que han hecho era tomarnos el pelo y utilizarnos.